Sabedes cal é un bo exemplo de valor simbólico? Os cartos. Billete de 100 euros, eu non sei o que costa facer un billete de 100 euros, pero poñamos que costase 1 euro, que creo que non o costará. Mais, cando ti o pos en circulación e o vas trocar por bens, son 100 euros. E logo está a moneda dun céntimo, que, a según como estivese o mercado dos metais, o propio cobre podía valer máis dun céntimo. Por iso, en realidade, ao final, comezaron a facelos de aceiro recuberto en cobre. Porque senón, ás veces, saía máis caro. Podíamos dicir que o céntimo, cando se facía todo en cobre, a idea esta era de facelo todo en cobre, o seu valor intrínseco podía ser máis alto que ese valor ao poñelo en circulación. E non arde. Hai que ser céntimo.